Un dos retos importantes de calquera goberno democrático é que non haxa cidadáns de primeira e de segunda, algo que, polo que parece, non é doado de alcanzar. E se ese cidadán ten algunha discapacidade física ou orgánica, o problema aínda é maior. Xusto o día anterior ás eleccións xerais do pasado mes de xuño, o presidente da Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, Cogami Anxo Queiruga, foi elixido presidente deste colectivo para toda España. E hoxe está aquí na entrevista. Señor Queiruga, que tal? Moi bons días. Moi ben, moi bons días. Conmocionados por isto que pasa en Francia, verdad? A verdade é que é terrible, non? É dicir, dá unha sensación de inseguridade en calquer punto e en calquer país e a verdade é que cando chegan este tipo de novas, pois, bueno, pois queda que non sabe moi ben nin que dicir, nin que facer, non? Polo tanto, vai por diante pois toda a solidaridade e todo o agarimo pois cos familiares das vítimas desta terrible traxedia, non? Un dos retos que vostede se formulou cando chegou a ser presidente este 25 de xuño, xusto antes das eleccións xerais, era a unidade de colectivo para facerse escoitar ante a administración central, autonómica, as administracións xeral. É difícil facerse escoitar dentro dun colectivo? Bueno, é difícil porque, sobre todo, Cocenfe é unha entidade pois moi grande, que ten máis de 1600 asociacións en todo o territorio español e, polo tanto, tamén é verdad que os últimos 10 anos, pois o foco se foi poñendo tamén en outra serie de cuestións, non? Entrou tamén a palestra pois o tema dos desahucios, entraron a palestra pois o tema dos comedores sociais e parece que, de alguna maneira, o que é a situación ca que conviven moitas persoas con discapacidade no seu día a día, pois se quedou diluída, non? E parece que eu vexo sobre todo con respecto á crise, parece que as persoas con discapacidade non viviron esa virulencia durante esta época de crise, non? E, sin embargo, é un sector que perdeu, pois, con respecto ao emprego, os porcentaxes de emprego seguiron crecendo, é dicir, a taxa de desemprego das persoas con discapacidade duplica a taxa de desemprego, duplica a da población en xeral, e a taxa de inactividade prácticamente triplica. O 78% das persoas con discapacidade a nivel nacional están inactivas buscando emprego, non? E se eso levamos tamén pois ao que é pois os programas e os servicios que había para as persoas con discapacidade, desde que hai a Lei da Autonomía Persoal, moitos desos servicios desapareceron. É dicir, se un non ten recoñecida unha discapacidade, un grado de dependencia, perdón, pois non ten dereito a nada. Entonces, estes últimos anos, moitos recortes para a poboación en xeral, pero, como vostede di, bastantes máis para as persoas con algún tipo de discapacidade. Sí, sin ninguna dúbida. É dicir, vemos pois, no día a día, pois tamén é como estas persoas pois que necesitan de unha serie de apoios para vivir dunha maneira autónoma e independiente, pois maioritariamente son as súas familias que lle están dando ese apoio, non? Por lo tanto, esta situación temos que revertila e temos que conxuntamente as entidades que forman parte de Cocenfe e tamén as entidades que están en torno do CERMI nacional, porque, bueno, pois son entidades do sector da discapacidade, pero tamén outros colectivos de exclusión social, temos que traballar para pôr en valor as capacidades das persoas e un goberno, o próximo goberno que teñamos, pois evidentemente temos que ser facerlle propostas, pero ser exixentes cas nosas propostas, porque o que non se pode é que no século XXI todavía seguimos falando, sobre todo, maioritariamente a nivel de medios de comunicación, das barreiras arquitectónicas. Sí. Vale? É dicir, realmente as barreiras que impiden que o grupo social das persoas con discapacidade avance son as barreiras sociais. E aí temos que seguir incidindo, porque este país é un país moi avanzado en normativa, pero despois non pon os mecanismos necesarios para que esa normativa chegue a bo fin e se cumpra. E, polo tanto, bueno, hai que traballar porque, insisto, é obvio que se avanzou nos últimos 25 anos, é innegable, pero se nos poñemos a mirar o que reivindicaban as persoas con discapacidade fai 25 anos, non variou tanto. Dese decálogo de 10 cousas, podemos coller e 7 siguen en vigor. Por lo tanto, queda traballo por facer. Quen impide que o espazo social, o espazo profesional das persoas con discapacidade se sitúe no dereito que lles corresponde por ser persoas como calquera outra? As administracións, as leis, os outros cidadáns?
Bueno, un pouco é unha amalgama, non? Quer dizer, eu creo que as administracións son as primeiras que teñen que dar exemplo, vale? Polo tanto, cando falamos de facer políticas transversais, este concepto temos que telo interiorizado e temos que creelo. Non podemos asimilar que as persoas con discapacidade somos persoas vinculadas especificamente á sanidade ou aos servizos sociais, vale? Porque eso dá un enfoque de alguna maneira, pois, como digo eu, quer dizer, cando estou enfermo vou ao médico, pero non estou enfermo todo o ano. E, polo tanto, quer dizer, pedimos esa transversalidade nas políticas porque hai que ter en conta, pois, o emprego, o ocio, a vivenda, todo, vale? E iso é unha responsabilidade dun goberno e que debe de facer as políticas para as persoas con discapacidade tendo en conta as persoas con discapacidade, non pensando que é o que mellor lle vai a gustar ou o que lle parece, non? Porque eu creo que tendo pois esa disposición de ter unha relación e de ter en conta pois o grupo social das persoas con discapacidade, pois as políticas serán moito máis aqueidas, pero ten que haber esa transversalidade, non poden ser departamentos estancos, non pode ser pois que para as políticas do sector social, especificamente os orzamentos que haya para a discapacidade salgan do ministerio específico, pois en este caso ten que ser unha cousa claro, ten que ser claro. cada área a parte que lle corresponde na proporción correspondente, porque non nos esquezamos que máis do 10% da poboación española ten un grado de discapacidade. Estamos a falar casi de 4 millóns de persoas. Señor Quiruga, brevemente xa para rematar, se tivera que enumerar 4 ou 5 elementos a solucionar xa, cales serían estes? Bueno, para min a solucionar xa o primeiro é que as persoas teñan a capacidade de tomar decisión sobre a súa propia vida e, polo tanto, teñan os apoios primeiramente para poder levantarse da cama, vale? E que unha persoa con discapacidade non sexa o problema para a súa familia, sino que sexa un membro máis da unidade familiar. E para iso ten que ter os servicios e os apoios que precisa para poder iniciar o seu vida, o seu día a día, non? Por outra banda, ten que ter os mesmos apoios para estar no ensino público como calquer outro neno ou como calquer outra nena. Os mesmos, tanto con respecto ao transporte como dentro da aula, os recursos que precise, porque se non falamos sempre que as taxas de formación das persoas con discapacidade son prácticamente inexistentes, pero temos que explicar históricamente cales son eses motivos. E, polo tanto, é unha cuestión se a educación é unha ferramenta básica para calquer individuo, para as persoas con discapacidade, dobremente. E aquí hai que facer un esforzo decidido. E por outra banda, con respecto ao emprego, é dicir, non podemos manter a situación actual que temos. Os centros especiales de emprego de economía social teñen que ter unha diferenciación clara cos da iniciativa privada, sin dúbida, porque os centros especiales de emprego naceron especificamente para a iniciativa social, vale? E pouco a pouco se foron buscando, entre aspas, pois as distintas trequiñuelas e a iniciativa privada foi creando centros especiales de emprego que claramente non teñen nada que ver cos da iniciativa social, e este é un matiz importante e temos que avanzar de cara pois á integración prioritariamente na empresa ordinaria, non? E aí, bueno, pois vamos a traballar e tendo en conta que hai moitas persoas con discapacidade que non van a acceder ao emprego, pero que precisan dunha serie de servicios que temos que recuperar e que non teñen recoñecido un grado de dependencia, pero sin embargo si teñen unha discapacidade. Perfectamente, Anxo Quiruga, gracias por explicarnos un pouco todas as reivindicacións deste colectivo tan importante e, como decía ao principio, non pode haber nesta sociedade persoas de primeira e de segunda. Gracias e moi bons días. Bons días.